o señor Marcelo cando chega a esta tribuna, ¿no? Porque dice que vai a facer maior protección dos nosos intereses, amparar a nosa flota pesqueira, iniciar accións contundentes, todo eso non ten nada que ver coa proposta absolutamente ambigua e que vale para todo que ven no texto que ten registrado, ¿no? É algo habitual, ¿no? De ese totum revolutum que sirve para todo e para dar apariencia de preocupación neste sentido, cando a realidad é outra, ¿no? E a realidad é tan evidente como imaginademos que existe un acordo pesqueiro con Filipinas, con Tailandia e co demais, ou un acordo de libre comercio, e por mor desa decisión do Partido Popular de que a partir de decembro xa non é obrigatorio poñer nos produtos elaborados o orixe dese produto, pois podemos atoparnos que calquera deses produtos que sea producido ou pescado en Asia pode ser vendido como galego simplemente con que unha parte do proceso productivo se faiga en Galicia. Non se pode plantear aquí que se defende de forma contundente o sector cando se permite que un atún pescado en Tailandia veña a Galicia, se poña a lata e simplemente porque aquí se ponga a lata ou a caixa se podan vender como galego, como así acontece logo da modificación normativa que sacou adiante gracias á iniciativa do Partido Popular Europeo. Esa é a realidade do Partido Popular. Pero que non solo eso, e que ademais estes acordos e decisións toma a Comisión Europea, esa Comisión Europea que foi votada por os europarlamentarios do Partido Popular e os europarlamentarios do grupo do señor Balseiro. Por tanto, estamos ante un novo lavado de cara, ante ese maniobra de filibusterismo político que fai sempre o señor Balseiro para aparentar que está do lado do sector, cando en realidad onde se toman as decisións en Europa, o seu grupo sempre está na contra do sector. E se vostede quere proteger o noso sector pesqueiro, o que ten que facer é evitar pois a situación que será nos mercados, non? E esa situación de competencia desleal, onde se continúan a vender milleiros de produtos como se fosen galegos, onde existe unha invasión de producto foráneo que se vende todos os días nos supermercados de Galicia como se fose propio, e nos supermercados de fora de Galicia que tamén se venden como se fosen nosos, non? Ese é onde ten que traballar. Por tanto, a nosa emenda é un pouco clarificar. E o que hai que clarificar é que non se poden ter acordos deste tipo con países onde non se respetan dereitos laborais, non se respetan dereitos humanos e onde, ademais, por exemplo, se utiliza a pesca ilegal como unha proposta. Por tanto, esa é a cuestión. Nos queremos clarificar as situacións. E o que non pode ser é que o único grupo que dice que está en contra desas actitudes teña presentado perante este Parlamento e perante a Comisión de Pesca numerosas iniciativas onde plantexa que os acordos con terceiros países se deixe ao marxen os temas da cooperación. Por que existe explotación laboral neses países? Por que existe pesca ilegal neses países? Existe por unha situación social absolutamente lamentable. Por lo tanto, a única forma de combatir estes métodos ilegais é que haya equidade social e que, por tanto, eses países onde hai pesca ilegal, a xente non teña que ir a pescar a calquera prezo e non teña que aceptar calquera tipo de situación laboral. Por lo tanto, non se pode dicir un discurso e despois tomar decisións que van en contra dese discurso. E unha das decisións é que vostedes apoyaran que se eliminasen as contraprestacións sociais e a cooperación o desenvolvemento nos acordos con terceiros países. Por tanto, nos fixemos unha meta que creo que fai aclarar. Na mentre se den estas prácticas, non se poden acordar acordos como este. Pero, ademais, vostede debería explicar unha vez máis como o seu grupo defendeu, insisto, defendeu e permitiu que na Unión Europea se teña adoptado esa decisión. Calquera producto pescado en calquera parte do mundo que non sexa Galicia pode venderse con galego simplemente con que a caixa se faga en Galicia. Esa é a realidade do Partido Popular e por eso, nesa visita que vai a facer a Comisión de Pesca a Galicia, ustedes estuvieron tan interesados en que non se reunisen cos pescas de baixura ni cos artes menores, pero sí que insistían moito en que se veixen con anfango ou con grandes armadores. Esa diferencia entre o Partido Popular e a Alternativa Galega das Casas.